O primeiro, Consellería de Cultura, ten que ver cun asunto que coñecimos, é o Pazo de Meirás, coñecimos a sentencia do Supremo hai poucos días, celebrámolo, fomos coadyuvantes, apoiamos o Goberno Central, que era quen tiña a legitimación activa para intervir en todo momento, e agora, coñecida esa sentencia, hai que avaliar os seguintes pasos a dar. Ao primeiro, xa como anunciaba no anterior Consello da Xunta, hoxe acordamos comunicarlle a Avogacía do Estado a nosa intención de sumarnos o recurso sobre a indemnización en caso de que finalmente a Avogacía do Estado, o Goberno Central, decida presentalo. Por tanto, analizado polos servizos jurídicos, entendemos que procede e se quen tenga a legitimación, a capacidade para poder presentalo e decide facelo, a Xunta de Galicia sumaríase, como viñemos facendo ata agora, en todo o proceso. Outro acordo tomado hoxe sobre o Pazo de Meirás é volver a reiterarlle ao Goberno Central o que xa acordamos no seu momento, que unha vez que quede resolta definitivamente a situación judicial do Pazo, a expensas deste recurso sobre a indemnización, hai que permitir, e se pode ser antes, que creemos que sí, as visitas públicas na totalidade do edificio e instar ao Goberno Central a que realice as obras necesarias para garantir a conservación baixo este novo réximen de acceso público. Unha vez que estes traballos estean rematados, o acordo que tomamos hoxe é manifestarlle outra vez ao Goberno Central a intención da Xunta de facerse cargo da xestión do Pazo de Meirás. Hai que valorar a fórmula máis axeitada, podería ser unha cesión, unha transferencia de titularidade, só quería que falar, pero en todo caso a Xunta de Galicia quere xestionar o Pazo. Polo tanto, había un plan de usos do ano 2020, o que imos facer agora para ir gañando tempo, renovar, adaptalo ás novas circunstancias, se o que houbera que facelo, pero en canto estean rematadas esas obras, e de acordo co plan de usos reformado, a Xunta de Galicia postúlase, manifestou, os acordamos, dirixirnos ao Goberno Central para decirlle que, dende a Consellería de Cultura, xestionaríamos a nova vida deste Pazo, o novo acceso libre á ciudadanía galega, logo desa sentencia que celebramos todos hai uns días. O que vamos a facer, xa estamos facendo, pero ahora neste aumento dos puntos de medición que vai ser onde está ese computador cuántico que permite, para que se faga unha idea, obter